A que denominamos neolítico? Cando tivo lugar? Que transformacións comportou? Existiu neolítico na Galiza? A estas e outras preguntas imos tentar dar resposta neste episodio. Se tes interese pola prehistoria, se alguna vez te preguntaches algo sobre o neolítico, mas non tiveches tempo para consultalo, ou simplemente porque tes que saber do tema para enfrontar a materia de Historia de España de segundo de BAC, este é o teu podcast. Veña, comezamos. Historia Takeaway. Son José Antonio Martínez e estás a escoitar Historia Takeaway, o podcast que saca a historia das aulas para que a leves e a escoites onde ti quiseres. Este é o primeiro episodio. Por que propoñemos isto? Porque a historia non pode ficar reducida ás aulas. Imos liberala para que a leves contigo. E como imos facer? Imos comezar cos contidos que tes que saber, que tes que estudar, para poder aprobar a materia de Historia de España de segundo de BAC. 17 temas diferentes da Historia de España, dende a prehistoria até o século XVIII, e nada menos que 25 para o período contemporáneo. Pois se queres telos na túa man, nos teus oídos, darlle para diante, para atrás, pausalos, repetilos, ou o que ti quiseres, aquí estarán, en Historia Takeaway. De entrada, que é o Neolítico? Unha das tres grandes etapas en que se divide a prehistoria: Paleolítico, Neolítico e Idade dos Metais. Aínda que non sempre se fixo así esta división, e hai quen propoñen outras, non nos imos complicar. Quédate como a curiosidade que foi un inglés, un tal John Lubbock, que na segunda metade do século XIX acuñou o termo Neolítico para se referir a unha nova etapa da prehistoria, que el consideraba diferente da anterior, ao contar cunha tecnoloxía caracterizada pola invención do pulimento da pedra e da cerámica. Esta nova idade de pedra, que é o que significa o termo, comezaría aló polo 10.000 antes do presente, e non vai consistir únicamente nestas novidades tecnolóxicas, senón que as mudanzas son tan grandes que se fala da revolución neolítica. Que suporía entón o neolítico? Nin máis nin menos que o paso dunha economía predadora a unha economía produtora. O concepto é o concepto. Economía predadora. Denomínase economía predadora aquela que está baseada únicamente nunha serie de actividades económicas que explotan os recursos que a natureza ofrece. É o tipo de economía que utilizaban os grupos humanos do Paleolítico, aínda que non é exclusivo deles. Sustentábase na caza, na pesca e na colleita de froitos silvestres, raíces e outros. As ferramentas utilizadas eran rudimentarias, fabricadas principalmente en pedra, madeira ou oso. Estaban relacionadas con tarefas de subsistencia. Os grupos humanos que practicaban este tipo de economía eran de pequeno tamaño, sendo poboación nómades que tiñan que se desplazar en buscas de novos recursos. Co Neolítico, por primeira vez, o ser humano é quen de fabricar o seu alimento, grazas á aparición á invención do cultivo, a agricultura e a domesticación de determinadas especies animais, é dicir, a aparición da gandaría. Mais non estamos só ante a invención puntual dunhas determinadas actividades económicas, por fundamentais que fosen. É unha transformación que abrangue a todos os aspectos destas sociedades. Mencionaremos polo menos 6. A primeira é unha tendencia cara ao sedentarismo. Establecense en poboados máis ou menos estables. Seren sedentarios permitirá que aumente o número e o tamaño dos hábitat. Mais fálase dunha tendencia dun certo sedentarismo, porque o tipo de agricultura que se practicaba, a da tala e deforestación de queima, obrigaría a estas poboacións a un desplazamento, aínda que nada que ver co nomadismo de época paleolítica. Un hábitat concreto e estable,
Isto provoca un maior desenvolvemento da produción e, con isto, unha acumulación de excedentes alimentarios. Por primeira vez van poder facer estimacións e previsións para o futuro. Un maior desenvolvemento dos intercambios e un aumento demográfico serían a terza e cuarta transformación do Neolítico. Producirían tamén fondas mudanzas na estrutura social, que se fai máis complexa, cun grao maior de especialización e de xerarquización. E, por último, a sexta mudanza serían as novas formas de comportamento relixioso. E cal foi a orixe do Neolítico? Existen teorías variadas, buscando causas climáticas, ecolóxicas, demográficas, mas o que teñen en común é a idea da busca dunha adaptación, dun axuste entre os recursos alimentarios e o número de individuos aos que alimentar. Onde se produciu? Pois tamén hai un consenso sobre que nas sociedades onde se inventou a agricultura e a gandaría contaban xa cunha serie de antecesores silvestres, os agriotipos de plantas e de animais que posteriormente serían as cultivadas e as domesticadas. E como chegou o Neolítico á Península Ibérica? Pois chegou, é dicir, ten un carácter alóctono. Aquí non se inventou. O Neolítico surdiu de xeito autónomo nunha serie de focos independentes, e ningún deles estaba en Europa. O Neolítico chegou á Península Ibérica procedente de Próximo Oriente. No territorio peninsular non hai antecesores silvestres nin dos cultivos máis antigos de cereais, trigos ou orso, nin das primeiras especies de animais domesticadas, ovellas ou cabras. O único que se atopou foron restos de cans que si están datados en xacementos da época anterior, a chamada Epipaleolítico. As etapas. Historiadoras, arqueólogas, arqueólogos fálannos de 3 etapas para o Neolítico na península. É dicir, nin se dan todas estas transformacións das que falamos ao mesmo tempo, nin do mesmo xeito. Nin houbo unha extensión homoxénea nin coetánea dos povos neolitizados ao longo do territorio peninsular. Quedádevos con isto. Non vai ser difícil de esquecer. 3 etapas. Neolítico inicial, tamén chamado Mediterráneo, Neolítico medio e Neolítico final. Neolítico mediterráneo ou inicial. Esta primeira etapa permítenos facer unha consideración sobre as dificultades de dar datas definitivas na prehistoria. Todo cambia, todo muda, dependendo das descobertas arqueolóxicas. Se ides os manuais, seguramente atoparedes que o Neolítico se inicia no 6º milenio antes do presente, acabando esta etapa na primeira metade do 5º milenio antes do presente. Mais este ano, 2018, nunha excavación no xacemento de Cova Bonica en Barcelona, descubriron un xacemento neolítico do 7400 antes do presente, case un milenio e medio antes do que se estudaba tradicionalmente. Atoparon restos humanos, que por análisis do ADN saben que procedían de Próximo Oriente, así como obxectos domésticos e outros relacionados coas prácticas gandeiras, con restos de animais, de cabras e de ovellas, e tamén restos cerámicos e útiles de pedra, que nos falarían dun modo de vida neolítico xa no 7400 antes do presente. Primeira idea. O Neolítico vén de fora da Península Ibérica, en concreto do Próximo Oriente a través do mar Mediterráneo. E cal é o fósil director? Os restos que indican as arqueólogas que nos atopamos ante un xacemento neolítico e non de outra época histórica? Pois a presenza da cerámica, en concreto da chamada cerámica cardial, porque aparece cunha decoración feita con cunchas, o cardium edule, o berberecho. Datación do Neolítico inicial ao Mediterráneo desde ese 7400 antes do presente até a primeira mitade do 5º milenio antes do presente. E cales son as principais características? Pois atopamos 2 tipos de asentamentos diferenciados, os que se crearon ex novo no Neolítico e os que evolucionaron desde a etapa anterior, o Epipaleolítico. A expansión neolítica foi rápida polo Levante, de Cataluña ata Murcia, xa litoral e marítima de cabotaxe ou mixta. E de que vivían? Pois dunha economía mixta agrícola e gandeira. Destacan os cultivos de trigo e orso e a gandaría ovicaprina. Despois viría o gando vacún e o porco. Mas non pensedes que foi todo novidades. Continúa unha forte actividade predadora. Tamén atoparemos marisqueo en asentamentos próximos á costa. E onde vivían?
O hábitat eran covas, abrigos e ocasionalmente en poboados. Como xa dixemos, unha das grandes mudanzas prodúcese no ámbito das crenzas. Podes observar a través da arte parietal, co esquematismo e dos rituais funerarios, con enterramentos colectivos. E xunto a cerámica cardial tamén atopamos útiles de pedra puída, como a machados, xunto a industria ósea rica e variada. Cales serían os principais yacementos? Xunto a Cova Bonica temos Cova Fosca en Castelló, Cova de Lor en Alacante, La Sarsa en Valencia, Nerja ou Málaga. O Neolítico Medio. É nesta etapa cando se vai estender o Neolítico pola Península Ibérica, cando imos ter documentadas a presenza de comunidades produtoras neolíticas na maior parte da península. E isto acontece entre mediados do quinto milenio e comezos do cuarto milenio antes do presente. Aínda que estudásedes se se asocia o Neolítico con poboados, con aldeas, nesta etapa vemos como aínda predomina o hábitat en covas, como pasa en xacementos andaluces, a chamada cultura das covas. Aparecen novas tipoloxías cerámicas, con decoración incisa, como a denominada cerámica almagra, que atopamos en Andalucía, ou a chegada de cerámica lisa do interior do continente europeo. Temos xacementos no Val do Ebro, en Extremadura, que serían equivalentes aos que atopamos no Alcarve. Tamén destaca a cultura de sepulcros de fosa, con enterramentos individuais ou por parellas. E na zona portuguesa e galega comezarían os sepulcros megalíticos de tipo corredor. Sería o momento que o Neolítico chegaría á meseta, grazas a un movimento de poboación e cunha dedicación preferente ao pastoreo. O Neolítico final. Por que unha última etapa diferente das anteriores que se vai estender dende a segunda mitade do cuarto milenio antes do presente ata a introdución da metalurxia, alá polo 2500-2400 a.C., coa chamada cultura de los millares? Porque se producen unha serie de novidades que nos permiten establecelo como un período diferente. En concreto, no Neolítico final podemos mencionar tres. A primeira, a aparición de novos patróns de poboamento e da utilización do territorio. Agora sí, en esta etapa, cando se estenden os asentamentos ao aire libre e se produce a ocupación das chairas, como a chamada cultura da Almería. Tamén aparecen novos rituais funerarios, como a cultura catalá dos sepulcros de fosa, as inhumacións da cultura dos silos ou a introdución do megalitismo. E isto lévanos a unha terza característica, unha crecente presión demográfica e a extensión dunha nova orde de tipo relixiosa e social. O concepto é o concepto. Megalitismo. Denomínase megalitismo ao período da prehistoria caracterizado pola construción de monumentos e arquitecturas a base de grandes pedras sen labrar chamadas megálitos. É un fenómeno amplamente estendido que se produce dende o sexto milenio ata o terceiro milenio antes de Cristo. A complexidade da elaboración destes monumentos indica unha maior sedentarización das poboacións e a aparición de estruturas sociais máis complexas e xerarquizadas. No Neolítico final, prodúcese a expansión pola fachada atlántica do fenómeno megalítico. Adaptacións de carbono 14 falanos da segunda mitade do cuarto milenio antes do presente. Como dixemos, é un novo ritual funerario, froito dun novo sistema de crenzas, inhumacións colectivas, mas non só. Indica un nivel de organización e xerarquía social. Para poder realizalos, era preciso a participación dun grande número de persoas durante un longo espacio de tempo, o que supuña un grande esforzo de coordinación. Asociados aos monumentos megalíticos, mámoas, menires, aliñamentos, atoparemos elementos simbólicos antropomorfos, como a deusa Nai e os petóglifos no ámbito galaico-portugués. Esténdese o fenómeno megalítico por case toda a península. Existen tres grandes focos, o surleste, o portugués galego e o pirenaico. Destaca no Val do Guadalquivir a coñecida como a cultura dos silos, coa maior densidade de restos cunhas dimensións descomunais, como el Romeral en Málaga. O megalitismo ten unha particularidade. A situación e o emprazamento dos monumentos funerarios non está en relación con ningún tipo de poboado.
Descoñécese o hábitat dos construtores dos megálitos e o tipo de sociedade. Fálase da posibilidade de que estes monumentos servisen como indicativo de carácter territorial. Non podemos deixar este percorrido polo Neolítico peninsular sen falar da arte. Por unha banda, teríamos a arte rupestre neolítica, entre que destaca a que se coñece como arte levantina. Esténdese polo Mediterráneo, algo que parece lóxico pola súa denominación, mais abrangue ata Cádiz e atópase mesmo na provincia de Cuenca. Realizábase en paneis expostos á luz natural, case sempre abrigos. Presenta unha grande heteroxeneidade iconográfica e estilística. Atoparemos desde elementos figurativos a totalmente esquemáticos, mais a figura humana tende a xogar un papel protagonista. Tamén hai unha grande variedade no uso das cores. A cronoloxía da arte levantina está en constante revisión. Debátese sobre se unha continuidade da paleolítica ou non, sobre se a súa orixe local, peninsular, ou débese a influencias foráneas. E aínda que propia do período neolítico, perdurará a idade do bronce. E tamén temos a pintura rupestre lineal xeométrica e esquemática, e, como non, a arte megalítica. Todas estas manifestacións artísticas esténdense pola Península Ibérica, en especial polo Val do Teso, Guadiana, Guadalquivir e Serra Morena. Galiza. E que ocorre na Galiza? Porque xa vos decataríades que pouco saíu ata o momento. Pois resulta que tradicionalmente se considerou que os constructores dos monumentos megalíticos foron os introdutores dos cambios que denominamos neolítico. É dicir, que o megalitismo, que a grandes trazos incluía na etapa da idade dos metais, é o momento en que atopamos pegadas claras da presenza da agricultura e da gandería na nosa terra. É un tema aberto, que dependerá de novas investigacións e achados arqueolóxicos. Con todo, hai excepcións, xa que se atoparon pegadas de grans de cereais en xacementos máis antigos, datados antes do quinto milenio antes do presente, como do Reiro, ou mesmo a presenza de pequenos fragmentos de cerámica e material lítico no abrigo da Conchoza, no Morrazo. Mais estes son restos moi difíciles de encadrar nunha periodización. Quedádevos que cos datos actuais non se pode mencionar como probable a existencia de neolítico na Galiza antes do megalitismo, mais é un campo aberto a novas descubertas. Isto é moito. Podemes facer un resumo? Como non? Quédate con estas 6 ideas. A primeira é que co neolítico o ser humano vai utilizar innovadoras técnicas de actuación sobre o medio físico controlando por medio da agricultura e da gandaría. A segunda é que o neolítico supón unha transformación total, unha revolución das sociedades paleolíticas, que non se limita únicamente á aparición da agricultura e da gandaría, senón que vai supor unha certa sedentarización das poboacións, a aparición dos excedentes, o desenvolvemento dos intercambios comerciais, os inicios da xerarquización e da especialización das sociedades ou o desenvolvemento de novos sistemas de crenzas. A terceira idea é que na Península Ibérica o neolítico ten un carácter alóctono, é dicir, ven de fora. Do Próximo Oriente chegarían comunidades neolíticas a través do Mediterráneo. Cuarta, o neolítico peninsular esténdese dende os 7400 antes do presente até mediados do terceiro milenio antes de Cristo. Estes 4000 anos divídense en 3 etapas: neolítico inicial, medio e final. O proceso de neolitización desenvolveuse con diferentes ritmos ao longo da Península Ibérica. Quinta idea. Polo que respecta a Galiza, enténdese que as sociedades constructoras dos megálitos serían as que introducirían os cambios que denominamos neolítico. Isto acontecería a partir da segunda metade do cuarto milenio antes do presente. E sexta, última, mas non por iso menos importante, o neolítico supuso tamén unha modificación no sistema de crenzas, ideolóxico, como se pode observar na arte rupestre e no megalitismo, un fenómeno que se desenvolve en diferentes zonas da península, mas que se presenta dun xeito singular na Galiza. E ata aquí o episodio. Que tal? Pareceuche longo? O curto?
Foi claro, confuso? Hai algo que non entendiches? Liches algo sobre este tema e non che cadra co que ves de escoitar? Non quedes con ningunha dúbida. Aquí estou para che responder. Podes compartila a través de @facemoshistoria en Twitter ou a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com. Respondereite e coa túa consulta conseguirás que se vayan facendo mellores contidos e seguro que axudas a moitas outras persoas que teñen esta mesma dúbida. E lembra que nas notas do episodio poderás acceder a outros materiais sobre os temas e os conceptos dos que falamos neste episodio. E non dubides en suscribirte ao podcast. Síguenos a través de iTunes, Apple Podcast, iVoox, YouTube ou a través da tua aplicación de podcast favorita. E todo atoparás no noso blog www.facemoshistoriawordpress.com. Pon simplemente en Google Facemos Historia e de seguro que ali nos atoparás. Vémonos, escoitámonos.